Boas noites. Esta mañá rematou a declaración dos imputados na causa sobre a suposta retirada irregular de multas. Nesta segunda xornada, a defensa do exxefe provincial de tráfico asegurou que as penas son totalmente desproporcionadas. O xuízo retomarase o vindeiro luns coa declaración das testemuñas. Un día antes do previsto, rematou a toma de declaración os 23 imputados na investigación que se segue pola suposta retirada ilegal de multas. Hoxe mesmo, ás 11:30, finalizou a primeira parte deste proceso, que terá a súa continuación o vindeiro luns coa toma de declaración ás testemuñas. Unha xornada na que a defensa do exxefe provincial de tráfico, Esperanza Ferreiro, asegurou que as penas que se piden son totalmente desproporcionadas. Esta mañá vi na tele que lle pedían 7 anos os que se levaron 31 millóns de euros nos bancos, como lle van a pedir a mesma pena por quitarnos unha multa, que non lle quitaron unha multa. Todas as penas son totalmente solicitadas, son totalmente desproporcionadas. ¿Por qué tomou a decisión de que Xulio non prestase declaración? Porque, bueno, como consideramos que todo isto foi increchendo, non? Se foron tomando as declaracións e recollendo aquelas partes que máis interesaban, pois para non prexudicar a ninguén. Pola súa banda, outro dos principais imputados, o ex-subdelegado do goberno Jesús Otero, manifestou a súa tranquilidade despois de poder declarar ante o xuíz onte pola tarde. Sí, tranquilo sí, porque non teño por que estar absolutamente preocupado. Eu teño a conciencia absolutamente tranquila e cando non tenho a conciencia tranquila, durme tranquilo e está tranquilo. Tamén amosaba a súa tranquilidade o alcalde de Muras. Yo declaré la verdad y nada más. Ahora el juez decide. Declaraste ayer, non? Sí, declaré ayer. Pero unha das declaracións máis agardadas era do exdeán da Catedral de Lugo, que asegurou coñecer a Otero dende a infancia, pero negou que intercedese para a retirada de 4 multas. Tamén declarou o alcalde de Pedrafita, o independente José Luis Raposo, que hoxe tampouco quixo facer declaracións aos medios, pero que ante o xuíz asegurou que o único requerimento que coñeceu foi cando lle pediron identificar a un condutor dun camión do Concello multado no ano 2007 por unha infracción na autovía A6. Falamos agora da operación Pokémon. A defensa do alcalde de Lugo vén de formular un recurso pedindo que Pilar de Lara concrete que dilixencias quedan aínda pendentes. Segundo a defensa do rexedor, esta situación xera unha total indefensión de López Orozco. A defensa do alcalde de Lugo na operación Pokémon formulou un recurso de apelación contra o último auto da xuíza Pilar de Lara que volve a prorrogar o segredo parcial de sumario. A defensa de López Orozco tamén lle pediu á Audiencia Provincial que requira á instrutora para que concrete que dilixencias faltan aínda por practicar. No recurso, a defensa de Orozco lembra que o segredo parcial de sumario se mantén para non frustrar o éxito da instrucción e de dilixencias da investigación cualificadas como importantes e urxentes pola instrutora. Aínda así, os abogados do rexedor lucense subriñan que estas dilixencias siguen sen practicarse e que, como consecuencia, deixan o seu defendido nunha situación de indefensión cunha rutinaria e sistemática prórroga sen máis argumentos que se repiten mes a mes. Ademais doutras consideracións, a defensa de José López Orozco pídelle á Audiencia Provincial que requira a instrutora para que concrete que dilixencias tan urxentes e importantes quedan por practicar e que se conceda un prazo razoable para a súa realización. Os veciños de Rubiás siguen con medo, a pesares de que, como xa lles avanzamos onte, conseguiron o compromiso da policía de que investigarán se detrás dos roubos que sofren hai un mercado negro organizado e, polo tanto, se está falando de roubos por encargo. Entre os veciños, o medo é palpable ante a situación de inseguridade que viven dende o asentamento dun poboado xitano hai alrededor dun ano nunha finca privada da zona. Segundo publica hoxe El Progreso, hai veciños que foron víctimas deste roubo
roubos, incluso en varias ocasións. Un deles cuantificou en 15.000 euros o volume dos obxetos roubados. Algúns incluso non interpuxeron denuncia porque creen que non vale de nada. O cabeza de lista do Partido Popular ao Parlamento Europeo, Miguel Arias Cañete, participou esta tarde en Castro de Rei nunha xuntanza co sector agrogandeiro. Xuntanza na que tamén estiveron a conselleira do Medio Rural, o delegado do Goberno en Galicia, o candidato do PPDG e o presidente provincial dos Populares, entre outros moitos cargos. Miguel Arias Cañete destacou que o sector lácteo sempre o traizoaron os socialistas e proba diso foi que non souberon defender, por exemplo, a cota láctea. Por iso, ante a inminente desaparición da cota, Cañete destacou que os populares defenden a creación de mecanismos de xestión de crisis en casos de superproducción de leite. Seguramente non hai neste momento ningún candidato en ningún dos países da Unión Europea que se poida presentar co currículum que se presenta Miguel Arias Cañete. Gracias, Miguel, por esa reforma de la PAC que sin tu empuje, sin tu dinamismo, sin tu persuasión, no habría sido posible. Y esos 47.000 millones de euros que has conseguido para España entera. La agricultura y la ganadería, con una propuesta de la Comisión absolutamente letal para España, pero una mucho más letal de los socialistas españoles, que bajaban la ayuda por hectárea en un caso a 100 euros por hectárea y otro a 229. Echar cuentas. La quinta parte o la mitad de lo que hay ahora. Afortunadamente no les hicimos caso y por lo tanto peleamos una política agraria común importante, primero en términos de presupuesto y luego lo hicimos en términos de la propia política agraria común. En términos de presupuesto, porque el presidente Rajoy, en un momento en que la Unión Europea el presupuesto se reducía porque todos los países tenían crisis presupuestarias y nadie quería poner dinero para que se beneficiara a otro, en un momento en que se reduce el presupuesto de la Unión Europea, en que se reduce el presupuesto para la agricultura, consigue, con una negociación valiente, 47.000 millones de euros para la agricultura y ganadería españolas. Pero debo decir una cosa, que al sector lácteo lo han traicionado siempre los socialistas, cuando no negociaron cuota suficiente para España. Pero le han traicionado más cuando en la revisión del chequeo médico de la PAC, cuando se sentaron los ministros, año 2008-2009, a decir si había prórroga de cuotas lácteas o no, el gobierno español socialista votó para que se suprimieran las cuotas lácteas. Y no vengan ahora a decirnos que no votaron la supresión. En nuestro programa electoral, que vienen 12 puntos para la agricultura, uno de ellos, y probablemente de los principales, es decir, que hay que poner mecanismos de gestión de crisis en casos de que haya sobreproducción de leche y que hay que poner en marcha observatorios, se lo estamos pidiendo a la Comisión Europea, para que detecten anticipadamente lo que está pasando no solo en precios, sino en márgenes. Pola súa parte, hoxe os socialistas reuníronse cos sindicatos para criticar a perda do poder adquisitivo dos funcionarios. Para o secretario provincial do PSOE galego, as políticas dos gobernos de Mariano Rajoy e Alberto Núñez Feijóo atacan frontalmente aos empregados públicos. E o xeto é reclamar que se paren estas políticas de austeridade que veñen de Europa, como sabedes estamos a piques dunhas eleccións europeas e que están facendo que se empobrezan xa non todos os traballadores de España, de Galicia e tamén de aquí de Lugo, con esa terrible reforma laboral, sino tamén os funcionarios públicos e os funcionarios da administración pública. O propio señor Feijóo, que se comprometeu a manter o poder adquisitivo dos funcionarios, incumpliu esa promesa e, como sabemos, hoxe os funcionarios teñen un 25% menos de salario que hai uns anos. Por lo tanto, eu creo que estas políticas de austeridade, de recorte e de ir cada vez a menos, o único que nos van levar é a pobreza, a que cada vez teñamos menos traballo, menos consumo,
menos aforro e, ao final, o que importa, que é unha vida peor para todos os cidadáns de Lugo, de Galicia e tamén de España. Por eso, eu creo que agora que estamos a piques de ir a votar a Europa, de ter unhas eleccións europeas, é un momento de reclamar que hai outra forma de facer política e outra forma de facer as cousas. Nese sentido, o que queremos dicirlles é que estas políticas de austericidio que está levando a Unión Europea é que encabeza algo que nadie sabe o que é, eso que lle chaman a troika, que nos gustaría que nos explicaran que é eso da troika, que o único que fai é traer miseria aos países nos que veñen, non? Estos homes de negro que veñen aos países e que o único que traen é miseria e perda de dereitos. E nós creo que temos que loitar por un Estado que defenda os dereitos sociais e non só que defenda a economía. O escritor, xornalista e director xeral de El Progreso, José de Cora, presentou onte a súa última novela, La navaja inglesa, unha cita que encheu o círculo das artes, o que refrenda que a novela está sendo un éxito de vendas. Neste título, José de Cora mistura diferentes xéneros literarios, xa que é histórica, arquitectónica, policíaca, erótica e madridística, segundo asegurou o propio autor. Despois da presentación, José de Cora asegurou estar moi contento con este traballo e tamén dixo que xa ten outra novela rematada, polo que está inmerso na creación dunha nova obra. Para min é moi emocionante presentar La navaja inglesa en Lugo. Es un dos tres actos así principais de presentación do libro en Madrid, en Huesca, porque a editora de ali, e este para mí sentimentalmente o máis emocionante, non? Digamos, é un fillo presentado aos teus compatriotas e o seu xuicio sempre é máis perigoso que os de calquera outro, porque son a xente coas que te relacionas todos os días do ano. Bueno, quero dicir que gustaríame moito que lles gustase a novela, por suposto. Globalmente é a historia de Cibeles, da deusa Cibeles, pero digamos que o tempo histórico no que se conta é a chegada da estatua a Madrid, cando Carlos III decide instaurar a deusa no sitio principal do Madrid moderno, que sigue sendo hoxe Paseo da Castellana con a Rúa de Alcalá. Entón, a partir de aí, como a deusa ten unhas características moi eróticas e moi sanguinarias, pois hai unha serie de crímenes que se producen na cidade e que, bueno, están relacionados con ela, non? A partir de aí a ficción pois dá unha historia policíaca de novela negra moi interesante para seguir as andanzas da Cibeles con unha historia entretida, que é o que fundamentalmente tentei dende o principio, claro. En realidade xa teño outra rematada, pero estou escribindo, digamos, nesta relación unha terceira, que é a que me leva ahora as ilusións e os devezos. Eu, cando deixo de ser periodista, é dicir, cando remato o traballo, quero seguir sendo, entón me convirto en escritor e é o que fago, escribir todo canto poda todos os días do ano, incluído domingos. A semana pasada rematou o prazo dado pola Federación de Baloncesto para que os clubes pagaran aos xogadores o que lles debían, pero o Breogán non o fixo. Os xogadores xa denunciaron ante a Federación, pero esta situación complica o futuro do equipo. O Breogán atopou unha nova pedra no seu camiño. Semella que os obstáculos no eido extradeportivo xa son unha constante. En esta ocasión, son os impagos os que voltan a captar a atención. A semana pasada remataba o prazo para que o club fixese fronte ás débedas cos xogadores e, como non recibiron os pagos, estes procederon a reclamar ante a Federación Española de Baloncesto. A Federación xa reclamou ao Breogán o pago das nóminas, polo que agora o club celeste ten un novo prazo para facer fronte ás débedas, pero de non cumplilo, a FEF executaría o aval depositado, o que sería un obstáculo máis para a inscripción do Breogán a vindeira campaña. O retraso nos pagos ven motivado por un retraso no cobro das subvencións de Concello e Deputación, que aínda non se recibiron por diferentes motivos burocráticos.
No caso do Concello, débese a falta da sinatura da concelleira de Economía Sonia Méndez, situación que semella se resolverá nas vindeiras horas tras a intervención de Antonio Veiga. No caso da Deputación, as subvencións páganse ao mesmo tempo a todos os clubs profesionais. En este caso, o Club Deportivo Lugo non tiña toda a documentación a tempo, situación xa solucionada dende o pasado venres, polo que como moi tarde, a comezos da vindeira semana, xa se poderían recibir as cantidades adevedadas. Doutra banda, onte rematou a segunda fase de venda de accións do Breogán por parte da Deputación. Nesta segunda quenda, o ente provincial puxo a venda máis de 30.000 títulos e polo de agora non trascendeu ningunha información sobre o resultado deste proceso, polo que non se sabe se haberá ou non modificacións no Consello de Administración do Breogán. Despedímonos coa exposición que se pode ver na Galería Nova Rúa, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.